Ola, son Alberté e quería aproveitar esta canle de comunicación que nos dá o Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo pois para facervos chegar en primeiro lugar unha enorme aperta e todo o meu ánimo e a miña forza para superar estes días de confinamento que nos tocou vivir. Comentarvos que nós aquí estamos facendo moita formación online durante estes días e aproveitando para recuperar algún proxecto que tiñamos esquecido para, de alguna maneira, intentar convertir esta crise nunha oportunidade e cando todo isto remate, que rematará, máis pronto que tarde, intentar sair de algún xeito reforzados. O resto do tempo o paso lendo e relendo algún título que pois estaba por aí esquecido, tamén para escoitar música, tamén para compoñer música, que é un dos meus pasatempos preferidos, e tamén para pasar máis tempo coa miña mascota, que, por certo, as mascotas tamén están a padecer este confinamento, sobre todo polo noso cambio de hábitos, así que durante estes días non esquezades que prestarlles unha especial atención. Nada máis, todo o meu ánimo, como vos decía, a miña forza, vémonos ás 8 nos balcóns para compartir toda esa enerxía positiva tan necesaria e vémonos pronto, moi pronto, seguro, nas rúas da cidade. Se vos bota de menos. Chao.